Roberto Oliveira hoxe non pode estar con nós, pero bueno, mantívose esta participación online, vale? Recemos para que todo vaya, as comunicacións non o permitan no seu tempo. Vou facer unha presentación pequeniña, supoño que les dou se case imposible non coñecelos, con respecto a Roberto, perdón, de min diría o mesmo. Pero bueno, vou empezar por de participación, por cuestións de conexións, por se fallase, se non lles importa, vamos deixar que primeiro empece Roberto, despois imos nos, vale? Ainda que quede el conectado aí para participar e interactuar, a mí dame moito medo, así que deixamos, ahora que sabemos que a conexión funciona, deixamos que el vaya primeiro. Bueno, pois, vou simplemente por presentalos. Roberto Oliveira, artista multidisciplinar, especializado en percusión contemporánea, completa os seus estudios de licenciatura, no meus idiomas tamén a veces fallan, no Koninklijk, perdón, en Roberto Conservatorium, Hogeschool van Velden Gusten Music en Da Haya, de Países Baixos, desculpade, continúa seus estudios de Master in Music Performance na Royal Irish Academy of Music de Dublín e actualmente é doctorando na Facultade de Xeografía e Historia da Universidade de Santiago de Compostela, onde realiza a súa tese, pois o temos hoxe connosco, Procesos estructurais electroacústicos en Enrique Macías, baixo a dirección de Montserrat Capelán, que nos presentou ao principio, en codirección de Jorge Bariego da Universidade de Tennessee. Vou acotar, porque é inmenso o currículum na súa trayectoria profesional, realiza concertos con ensembles contemporáneos e orquestas sinfónicas como o Deico Percussion Group, de quen cofundador, Age Percussion Group, Netherlands National Percussion Ensemble, Percussions de Barcelona, Conart Group of Barcelona, do que tamén é cofundador, entre as orquestras, pois participou connosco a Real Filarmonía moitas veces, a Orquestra do Reino de Aragón, a Orquestra Sinfónica de Euskadi, etc. Perdón por acortar o currículum, Roberto. Galardoado na quinta edición dos Premios Martín Codas de Música, conta con tres traballos discográficos en solitario e, comprometido en preservar e difundir a música contemporánea galega, ten realizado ponencias baixo os títulos Catalogación e digitalización do Fondo Macías, Descripción dos materiais, Problemáticas na digitalización e Proceso de catalogación do Fondo Familiar de Enrique Macías, as obras electroacústicas de Enrique Macías no seu contexto, entre os anos 77 e 79, e publicou tamén artigos nestas vías, a electroacústica en Galicia, carencias técnicas e evolución das primeiras manipulacións sonoras de Enrique Macías, etc., pois en diversas revistas como Grial, Mazarelos e máis. Actualmente, membro do Grupo Organistrum da Universidade de Santiago de Compostela e investigador colaborador do Centro de Estudios de Socioloxía Estética Musical da Universidade de Nova de Lisboa, onde forma parte do Grupo de Investigação en Música Contemporánea e do proxecto Grupos e Compositores Portugueses de Música Contemporánea. O Benxo Fernán Bello, perdón, busquei o currículo para aí, espero non meter a pata en moito. A mí, atopei unha cosa rebuscando que me gustou. A ver, como definiu Antón Castro, Miguel Anxo Fernán Bello é un poeta elegante e unha das personalidades claves da cultura galega do último cuarto de século. Como poeta, como dramaturgo, como traductor, como axitador cultural, con alma de músico, entre outras cousas como editor. Espero non haber elexido a que menos lle guste. Perdón. Realizou estudios de música de guitarra clásica no Conservatorio Superior de Música da Coruña, que non o sabía. Psicología e Filología Hispánica na Universidade da Coruña e na Universidade de Santiago de Compostela. Membro da Asociación de Escritores en Lingua Galega e da Asociación Galega de Lingua. Fundou a editorial Espiral Mayor no ano 91 e foi cofundador das revistas Cen Augas e a Galia. Deus a coñecer no ámbito literario, cando gañou o 7º Premio Modesto, entre moitos máis, Figueiredo, co relato Antimemoria dun día. Entre os seus premios literarios destaca ter obtido en dúas ocasións o Premio da Crítica de Poesía Galega. En 2001, teño que admitir, que ainda yo comentaba onte, eu estaba na Orquestra Xove da Sinfónica. En 2001, a Orquestra Sinfónica de Galicia, a Xove naquela altura, estreou a súa cantata Cantiga Finisterrae para múltiples voces de luz, con música de Juan Durán, que aí estaba un metidinha polos violins, con un par de anos menos. Bueno, pois, multitude de premios, Modesto Figueiredo, o de Crítica de Poesía, Esquío de Poesía, Martín Codas, periodístico en el Reimóndez Portela. Ainda que se tenga dedicado ocasionalmente a traducción e narrativa, destaca sobre todo coa súa producción como poeta dramaturgo. No ámbito teatral, o menciono porque despois vai ampliar por aí, son da súa autoría títulos como A Casa dos Afogados, no 81, estrenado no Centro Dramático Galego, en 91, e do que falaremos durante esta mesa que o levou a música de Manolo Balboa. Moitos outros máis, pero bueno, se lle parece ben, acortamos. Mil gracias, perdón, se le xingo que non era. Maximino Zumara de Canal. Abrevio, abrevio. Bueno, teño que dicir que me estremeu na Escola dos Estudios Musicais, director, desde o principio, da nosa Real Filarmonía de Galicia. Nado aquí, en Santiago de Compostela, director de orquesta e pianista galego. Formouse musicalmente en Santiago de Compostela, Madrid, Viena e Stuttgart, sendo discípulo de Ángel Brage, Guillermo González, Rosa Sabater, John Elliot Gardiner e Helmut Rilling.
fundador, como mencionou antes tamén, falamos do coro da universidade, foi fundador e director deste coro universitario entre os anos 79 e 85, e do Colegio Compostelano no 88, así como principal director convidado da Orquesta Sinfónica de Galicia e fundador da nosa Real Filarmonía de Galicia, compartindo a dirección co mestre Helmut Rien ata o ano 2000. Foi director asociado da Escola dos Estudos Musicais, profesor de sinfonismo nos cursos universitarios internacionais de música en Compostela, e no ano, en febreiro do 95, espero non fallar, foi elexido académico da Real Academia Galega de Belas Artes, Nosa Señora do Rosario. E, en xuño de 2008, o Consello da Xunta de Galicia concedeulle a Medalla Castelá. Traballou con solistas, pois, Simón Barto, María Ballo, Aldo Chicolini, Agustín León Ara, Joaquín Achúcarro, María Orán ou Fran Peter Zimmermann, entre outros. Ademais de colaborar frecuentemente con Teresa Berganza en concertos en diferentes países de Europa. Tamén dirixou orquestas internacionais, non quedou só aquí en Galicia coas nosas, por exemplo, a Orquestra de Cámara de Stuttgart, de English Chamber Orchestra, a Orquestra Sinfónica de Praga, o Coro da Filarmónica de Praga, a Orquesta da Ópera Nacional de Sofía, etc. Perdón por recortar, que hai moitos máis. Tamén dirixou estrelas absolutas de obras de Carmelo Bernaola, Antón García Abril, Rogelio Groba Groba, Tomás Marco, Jesús Villarrojo, coidando especialmente, gracias a Deus, as primeiras audicións de novos compositores galegos como Fernando Alonso, Manolo Balboa, Enrique Macías, Xavier de Paz, Paulino Pereiro ou Xan Viaño. Xa non sei que máis dicir, convidado a ser xurado de moitos certames e premios internacionais, non sabía, rebuscando para facer a biografía, sendo autor de pezas para coro sobre texto de Rosalía de Castro e Miguel Hernández, de música incidental para obras de teatro como Libertad en Bremen. Eso é secreto. Vale, pois non o sabía. Música relixosa, misa en galego para coro de voces e iguais e órgano. Eso dá para outro día, me parece a mí. Eso sí que non o sabía, tantos anos xuntos e non o sabía. Pois, como lles dicía, se non lle importa a eles, damos paso a Roberto Oliveira por cuestións a la que temos unha conexión estable. Ai, por Deus, que nos vaya. Roberto, adiante todo teu. Boas tardes a todos. Non sei se podes ver no screen. Sí. Vale, perfecto. As diapositivas. Primeiramente agradecerche a la presentación, agradecer tamén a Xavier Ares e ao Consello da Cultura Galega por a invitación para participar nesta xornada. Ademais, neste formato digital e formato que personalmente odio. E pedir desculpas aos compañeros de mesa e aos asistentes por non poder estar aí presentes. A continuación vou falar, e non me vou estender demasiado, vou falar dos procesos de restauración sonora e vou dar os resultados da digitalización das cintas magnetofónicas atopadas en Lisboa. A colección de cintas de Enrique Xerardo Macías estiveron almacenadas pois, na casa do compositor Miguel Alcime, amigo de Macías, durante casi 3 décadas. Tempo durante o cal non sabemos a que temperaturas e humidade relativa ambiente estiveron expostas. Unha vez chegados os materiais ao Laboratorio de Informática Musical do CSEM, do Centro de Estudios de Socioloxía e Estética Musical da Facultade de Ciencias Sociais e Humanas da Universidade de Novo de Lisboa, estiveron ininterrumpidamente pois, unha temperatura de 19 grados centígrados ata a data de traslado á súa localización definitiva. Logo de limpar, fotografar e registrar cada bobina nunha ficha de registro o máis completa posible e adaptada á morfoloxía da colección, tivemos que decidir se sometíamos algunhas das cintas a un proceso de baking para eliminar as humidades. Proceso de deshidratación que adoita ser bastante agresivo coas cintas. Finalmente, pois, debido á prolongación, a miña prolongación no tempo para a execución deste proxecto, pois, decidiuse non someter as cintas a este proceso, optando por unha aclimatación e eliminación das humidades de forma natural. Unha vez digitalizadas as cintas, pois, tomamos a decisión de cales aplicar unha restauración fonográfica, focalizándonos pois, naquelas cintas con contidos sonoros relevantes tanto para a nosa tese como para obter un bo archivo de escoita para o nosso traballo de investigación, polo que nos centramos pois, en grabacións de estreas de obras, reproducción de obras, obras acusmáticas e os materiais electroacústicos, ou sea, as tapes, necesarias para futuras interpretacións en directo das pezas. As cintas tratadas aplicáronse un leve tratamento para a mellora da grabación, xa que nunha primeira escoita
se se podían captar algunas anomalías, como sinais de ruido considerables y sobre todo descompensación de balances, posiblemente pues por mala colocación de microfonía, etcétera, etcétera. Y estas, digamos, estas descompensaciones de balances as apreciamos nunhas medicións RMS que fixemos, de unha medición que se utiliza para medir, digamos, o valor efecto dun sinal de audio e calcular a cantidade de enerxía media que contén esa sinal entre os monitores. Para corregir estas anomalías apliquei pues, unha ecualización, que é un proceso mediante o cal se axusta a resposta en frecuencia dun sinal de audio para mellorar pues, a súa calidade, claridade, o equilibrio e a presenza da mistura. Un filtriño de ruidos, de ferramenta que se utiliza para reducir ou eliminar o ruido non desexado dunha grabación, dun sinal de audio, que pode ser causado, ben sabedes, pues, por variedades de factores como interferencias electromagnéticas, ruido ambiental e zumbidos eléctricos. Aplicamos tamén un tratamento independente de canles estéreo, o proceso de manipulación individual de cada monitor, de cada cable, que conforman o sinal estéreo. E para finalizar, pois, aplicamos unha normalización, que é unha normalización dun audio, é un proceso que consiste en axustar o nivel de volumen dunha grabación de audio para que alcance pois, un nivel predefinido ou estándar. O obxectivo da normalización pois, é maximizar o nivel do volumen do audio sen distorsionar a calidade do son. Con este leve tratamento, ademais de obter unha considerable diminución dos ruidos, sempre sen alterar a típica da grabación, poderase apreciar unha mellor definición dos instrumentos nos que mesmo hubo cintas que afloraron novas voces, novos instrumentos que se atopaban eclipsadas polos niveis altos de ruido. E así, pois, gañamos tamén unha mellor definición da imaxe en estéreo e o que nos axuda auditivamente a posicionar os instrumentos na estéreo. No caso das obras electroacústicas, recuperamos materiais de composición e mesmo unha serie de materiais serados que finalmente pois, o autor non as composicións finais. Ademais, tamén se rescataron algunhas grabacións da parte do soporte fixo, do que é a tape, o que nos asegura que estas obras, xunto coas partituras, poderán programarse públicamente en concertos no futuro. As obras electroacústicas que recuperamos pois, foron Polifonías 1, Nas Music 1, Nas Music 2, Foglio 2, Ballet, Lidfor María, Anaí, Borges Gesán 2, El itinerario de las palmeras 1 e 2, Portrait du Matí, Les Adios, La Lille du Desert, Nobilísima Visione 2, Duplo, Cadencias e Interludios Percurso 1 e a estrella realizada en París da obra Actu. En canto ás composicións acústicas digitalizadas, temos os títulos de Foglio 1, La mamá y el coyote Pum Pum Chansón e Morgen Gesán 3. Estas obras provenen de grabacións realizadas no día da súa estrea ou de retransmisións radiofónicas. Ademais, recuperouse música incidental e creacións sonoras para performance e instalacións. Os materiais utilizados pois, no proxecto de videoclación Transparencias, os materiais dos traballos cinematográficos de Sinais de Vida e Amor de Niños de Pé do cineasta portugués Luis Filipe Rocha e grabacións da representación for performance Música dos Jardins Colgantes e da videoinstalación Lisboa Espíritus Loki. Merece especial mención a recuperación de grabacións dunha boa parte de repertorio escrito na primeira etapa compositiva de Macías, do 74-79, rescatando os títulos de obras para solista en sempre e orquesta de cámara como Libro para dos, dos piezas para piano, as siete micropiezas, Paréntesis 1, Alternancias, Cuéntame, os Oda 1, Oda para Lola 1 e Oda 2 para Lola, Polifonías 2 e as súas primeiras obras electroacústicas realizadas, pois, Dende Secuencias, Diálogos Monologados, Poema de Requiem, Longa Noite de Pedra e Oligospermia. Obras que foron descatalogadas posteriormente pola autora.
Destacamos que, grazas a este proxecto de digitalización, podemos coñecer unha nova composición acusmática titulada Ballet 1981, realizada no Experimental Studio Finnish Broadcasting de Helsinki. E, despois de levar a cabo a digitalización das 180 cintas magnetofónicas de Enrique Macías, obtivéronse resultados e conclusións importantes. En xeral, podes afirmar que a digitalización foi un éxito e permitiu a conservación e accesibilidade dos arquivos de audio en formato digital unha porcentaxe do 92%, logrando unha alta calidade de digitalización dos arquivos e, gracias á tecnoloxía utilizada, pois conseguiuse unha reproducción fidedigna do son original. Outro aspecto importante desta digitalización de audio é a preservación a longo prazo dos arquivos. Os arquivos están almacenados en formato digital, están protegidos contra riscos asociados por soportes físicos, como a deterioración e a perda. Determinamos varios factores que fixeron posible unha recuperación fonográfica tan elevada. A acertada decisión de aplicar unha deshumidificación natural e progresiva das cintas mediante almacenaxe en condicións atmosféricas adecuadas e controladas. Cando unha cinta magnetofónica vese afectada pola humidade, pode haber un proceso natural de limpeza que é importante deixar que ocorra. Ainda que pode ser moi tentador secar a cinta o máis rápido posible para evitar danos. É algo que é comprensible, é un erro comprensible de facer. Que pasa? Que isto pode provocar unha maior fricción entre a cinta e as cabezas do magnetofón, o que pode danar a superficie magnética e reducir a calidade do son. Pola contra, deixar que a cinta se seque de forma natural a temperatura ambiente permitirá que a humidade se evapore gradualmente, o que minimiza o risco de danos e aumenta a probabilidade de que a cinta se recupere por completo. Por tanto, é importante resistir a tentación de acelerar o proceso de secado e permitir que a cinta magnetofónica siga o seu proceso natural de limpeza de humidades. A calidade das cintas magnetofónicas utilizadas polo autor é outro factor importante para garantir a súa durabilidade e conservación a longo plazo, aínda que pode ser tentador comprar cintas de menor calidade para, lógicamente, aforrar custos. Isto pode resultar nunha menor vida útil da cinta e unha maior degradación do son co tempo. As cintas de boa calidade, doutra banda, están diseñadas para resistir os desgastes e os efectos do envellecemento, o que garante pois unha reproducción de son máis clara e unha maior longevidade de cinta. Por tanto, é importante investir en cintas de alta calidade para asegurarse de que unha colección de grabacións e traballos de audio pois se manteñan en excelentes condicións ao longo dos anos. A recuperación destas grabacións non só permite ás xeracións actuais gozar da música e arte do pasado, senón que tamén é unha forma de honrar aos artistas e creadores que fixeron posible esta música. Ademais, poderemos coñecer e apreciar a obra deste compositor galego que de outra maneira poderían caer no esquecemento. En definitiva, esa para finalizar, a recuperación fonográfica das obras de Enrique Salgado Macías Alonso contribúe á protección, conservación e difusión da cultura e historia da música en Galicia. Graciñas polo vosso tempo. Moitas gracias, Roberto. Moitísimas gracias. Non sei se quedas por aí un ratiño con nós, pose que sinte. Si, podes. Se non se decae, quedo encantadísimo. Perfecto, moitas gracias. Damos paso, se non te importa, sí, que deixamos a señor Ferrambello. Sí. Vamos alá. Preparéille. Perdón, sí. Se non meto a pata, podo poñer a súa diapositiva? Sí, perdón, preparéille unha para que poidan ver ese cartel que a min tanto me gusta. De acordo. Aquí o temos.
Todo se va. Moi boa tarde a todas e a todos vostedes. Obrigado, moitas grazas a Javier Ares, ao profesor Javier Ares e ao Consello de Cultura Galega polo convite a participar nesta mesa redonda. Isto tampouco é un relatorio, é unha mesa redonda, e é un gran prazer partillar esta mesa redonda con meu bello amigo e admirado mestre Maximino Zumalave. E, por tanto, como non é un relatorio, eu tomei diversas notas utilizando, en moitos casos, a lembranza, tamén certa documentación, sobre a poética musical de Manuel Balboa. Hai unhas liñas, hai unhas formas que configuran unha poética musical propia do compositor, que ele, ademais, sentía como tal. A Casa dos Afogados, sí, isto foi no ano 1991, Manolo Balboa foi o autor musical, a música escénica e a música teatral é unha das instancias creativas de Manuel Balboa no plano da música para cine, evidentemente, tamén máis apreciadas por el mesmo e as que máis se entregaba. O cartaz, por certo, non sei se o pon aquí, é obra de Isaac Díaz Pardo. Aparece asinado. E o propio Manuel Balboa, para calificar esa poética musical, por certo, él dicía que renunciar á melodía era unha cobardía estética. Manolo Balboa era moi, en fin, foi un neno prodixio, era unha personalidade prodixio, compositor, pintor, crítico musical, autor de textos literarios absolutamente desconhecidos, tamén a súa obra pictórica moi, moi densa, a cal eu tive acceso no seu momento, é absolutamente desconhecida. Por tanto, falábase antes, falaba Javier Ares desa conferencia no Ateneo Republicano no 1979, que eu te organicei naquel momento, non? Manolo, naquel momento non era moi republicano. Despois sí, o Ateneo. Que o Ateneo Republicano admita naquela altura unha conferencia sobre teatro lírico galego era un pouco chocante, non? Claro, viña de editar o libro 150 anos de música galega, tamén publicado no 1979, foi a raíz desa edición con Xoán Manuel Carreira. E el tiña na cabeza, evidentemente, esa conferencia é tamén prodixiosa, porque hai unha primeira parte onde el organiza os contidos, expón como vai ser a conferencia, os contidos, e ten un coñecemento como ninguén tiña naquela altura da historia da música galega, e en particular da música lírica, ou da música escénica, e, por tanto, aí xa se ve, con 21 anos, Manolo, eu acababa de coñecelo, coñecino no Conservatorio da Coruña, xa se ve a súa, en fin, a súa potencia intelectual, a súa capacidade enciclopédica, nada común que él posuía. Manolo era unha personaxe hipersensível, era unha persoa hipersensível, atormentada, cunha relación conflictiva coa realidade que lle toca vivir. Poderíamos estendernos nesta liña persoal, mas non ven a conto. Él mesmo escribe, e é un elemento tamén moi interesante para establecermos a súa poética musical no libriño folleto da Casa dos Afogados, e hai un texto del que di exactamente: tras moitos anos de intensa amizade, a partitura para a montaxe da Casa dos Afogados é a miña colaboración concreta con Miguel Anxo Fernán Bello como creador.
houbera antes, algunas antes, que él tenía esquecido y después recuperó, ¿no? Con las sugerencias suyas y de Manuel Lourenzo, también amigo, querido y admirado colaborador, en la posta en escena de Seu Fausto, en el año 1984, trabajé esta música con cuidado, con ilusión y con libertad, de cuestión que hoy en día es para mí fundamental. A metáfora puede ser compartida y motivada por una comunión de sensibilidades, solo a condición de que o ar o oxígeno corra y vivifique planteamientos, ideas y procuras personales. Y ahora vengo un pequeño párrafo que ya es fulcral para definirnos a su poética musical. A miña música, di, escribe Manuel Balboa, foxe de todo efectismo gratuito, desde las deliberadas alusiones a música tradicional hasta una lenguaje melódica y armónica que intenta afondar un lirismo desolado. Yo creo que este sintagma, lirismo desolado, es perfecto para definir toda a su obra musical, que es una obra, y antes Javier falaba de neorromántico, teníamos que afondar moito neste no significado e como él recoñecía en parte que sí que era un romántico, pero ese lirismo desolado ou esa abstracción lírica que veremos despois cunha esquecida mistura de espellos, que é un verso meu que él recolle dun poema, e aí hai unha abstracción lírica e aí hai un efecto, un fine point, non? Que eu tamén quero sumar a súa poética musical, e eses puntos luminosos, sensíveis, de desolación, que son como notas queimantes que se articulan e que se configuran no seu discurso musical. Humberto Quagliata, por certo, en un momento dado, fala de Manolo Balboa Cun como un preciosista da cor. E, efectivamente, na súa música hai cor. Hai cor, e mesmo tamén cor no sentido etimolóxico, se queremos. El fala de lirismo desolado. E engade, nunha luz intensa e gris, que eu, personalmente, vexo como o miolo, o gran segredo do texto de Fernán Bello, de Fires a Casa dos Afogados, e tamén da poética como director de Manuel Lourenzo. As conversas que mantivemos Manuel Lourenzo, Manolo e máis eu, e arredor da música que estaba escribindo para esta obra, foron intensísimas. Foron, ás veces, noites enteiras de traballo a tres, polo menos no plano discursivo, no técnico musical, dun gran enriquecimento para min, en todo caso. Por outra banda, Manuel Balboa, e o tempo témolo moi limitado, Manuel Balboa, en fin, o compositor. Se falamos de música, neste caso para teatro, ou música para cinema, que foi un medio que él atopou nun momento dado de subsistencia. Ou seja, ese tipo de traballos pois, proporcionábanlle pois, uns ingresos económicos relativamente cómodos, porque sempre tivo moitos problemas o noso amigo Manolo de subsistencia. Pero bueno, podendo tomar estos traballos como algo simplemente económico, fixo algo artístico. Fixo algo. Facía unhas melodías que eso non se pode traballar, eso ten que sair. Fixo algo trascendente. E aí quería apuntar outro elemento para a súa poética musical. Como concebía él a música para cinema? Como concebiu a música para a Casa dos Afogados? Él defendía que en ese caso o compositor era tamén un narrador. O compositor era un narrador da historia, do texto, do guión literario da película ou do libreto, digamos así, ou do texto da obra teatral. E, por tanto, él quería fundirse no proxecto dende o musical tamén como narrador. De aí que consiga
ese clímax y ese y esa profundidad melódica. Alguén falou no seu momento de polimelodía na obra musical de Manuel Balboa. En este libro que eu editei no ano 2008, con esta maravillosa fotografía, retrato de Manuel Balboa, un libro de Lino Braxe, que é unha homenaxe a Manuel Balboa, que tanto lle facíamos Lino Braxe como Edicións Espiral Mayor naquel momento, con poemas de Lino Braxe, sempre relacionados coas 12, 14 obras musicais de Manuel Balboa. Os poemas levan o mesmo título que as obras musicais. E hai unha parte tamén, e xa vou entrando na fase final da miña intervención, e hai unha parte final que redactamos Lino Braxe e máis eu, titulada A luz incesante de Manuel Balboa, onde, efectivamente, por comentarios con él, porque tiñamos moitos debates sobre música, sobre poética, hai un momento en que etiquetar e envasar para poder ser catalogado de cara a futuribles estudos non deberá ser o destino da obra de Manuel Balboa. Él encontrou unha linguaxe propia que usa a polimelodía como xeneradora do que se deron en chamar instantes conxelados, isto é, continuo fluctuar entre unha tonalidade absolutamente libre e un perpetuo cromatismo. Antón Avilés de Taramancos, vou rematando, e hai un momento en que Manolo quere coñecer a Uxío Novoneira. Pues, non hai problema, e Manolo falo con Uxío, que se ven a Coruña e tal, pois xa buscamos a maneira, e tamén quixo coñecer a Xosé Manuel Beiras. Cando coñece a Uxío Novoneira, temos unha tarde ali nun café coruñés, no Café Cantón, que hoxe xa non existe como tal, pois inmediatamente, ao pouco tempo, xa está Manuel Balboa compoñendo música sobre textos de Novoneira. Non? Cando coñece a Xosé Manuel Beiras, non pasa moito tempo en que o compositor Manuel Balboa lle dedique a súa obra Suite de Fentos. Aquí teño un recorte xornalístico, Suite de Fentos, que di es una recopilación de ritmos originales del autor e inspirados en la música popular de Galicia y está dividida en 7 partes, entre las que destacan Terra de Bergantiños, Na Costa da Morte y Danza Nocturna. Está dedicada al profesor Xosé Manuel Beiras y el autor la define en el programa como una sucesión de temas populares imaginados por un músico que ha vivido tanto en Cunqueiro como en Helderlin, en Bloch, ou tanto de Xoán Montes como de Crán ou Ligeti. Manuel Balboa, en resumidas contas, era un compositor extremadamente culto, ¿no? Extremadamente atento a tradición que ele investigou da música galega, da música universal. O seu tío, por certo, Gustavo Balboa, pintor, hai obras del na cidade de Santiago, hai unha obra del, Ecoido, na Facultade de Económicas, de aí lle viña tamén a él o tema da creación pictórica. Lino Braxe, nun artigo publicado no ano 2006, Manolo Balboa sempre estivo enamorado da literatura. Amaba a Gés, a Man, a Lorca, a Cunqueiro, a Novoneira e a Fernán Bello. Moitas grazas, Manolo. Polas súas veas corría o sangue de Pondal e López Avente. Pois estaba emparentado con eles, por parte de pai, efectivamente. E Manolo era consciente desa raíz, desa, dese entronque
ou dese cruzamento con Pondal e a terra e a paisaxe López Avente. Para compoñer, e vou rematando, a Casa dos Afogados, Manolo foi a Muxía, estivo varios días en Muxía, el só, observando os ritmos da luz sobre as praias, sobre o mar, de alguna maneira deixándose atravesar, ¿no? Como diría Novonés, ¿no? Atravesar por esas tonalidades da paisaxe e da luz existente. Andón Avilés de Talamancos, que tivo tamén unha boa relación con Manuel Balboa, dicía neste sentido que Manuel Balboa era un sorprendente agasallo da estirpe de Pondal. E coido que así foi. A súa música está criada para ser ouvida sen imaxes nos concertos dos teatros ou na soledade dunha casa a través dunha grabación. Isto escribía Lino Braxe, que engadía nese artigo do ano 2006 que un artista, que Manuel Balboa era un artista moi por riba das oportunidades que este país podía ofrecerlle, referíase a Galicia. En Galicia se haga ser un Saturno devorando os seus fillos. Estou certo que co culto á morte que posuímos, a súa memoria será sempre mantida e accesa para os galegos. Non sei até que punto e hoxe o legado de Manuel Balboa está conservado, sei que hai obra del perdida, non houve especial interese na conservación do seu legado, tanto o que tiña na súa casa en Madrid como despois noutra casa na que viviu nos últimos meses, unha casa que tiña alugada na Coruña como na súa casa familiar, e polo tanto é tamén, de alguma maneira, pois mostra o estado de certa penuria cultural que se vive no noso país, e máis sobre a obra dos compositores. Pensar que a obra de Paulino Pereiro, que xunto con Juan Durán é un, xunto con Balboa e Piaño, Macías, etc., pois é un dos máis grandes compositores cunha obra densísima, con moitos títulos, está depositadas as partituras de tal na Universidade de Valladolid. Non houve moito interese en Galicia pola obra de Paulino Pereiro, e coido que segue sen habelo a día de hoxe. Moitas grazas pola súa atención. Será un placer escoitar agora a Massimiliano Zumalave. Moitas grazas. Tomo, igual, que vamos a falar todos, aínda que esta vez vai ser Maximino o principal persoaxe a falar. Tomamos ese guante, eu, pola parte que me toca da arquiveira de orquestra, oxalá hai unha institución que onde poidamos, onde peiran, depositar, por favor, depositar as partituras, porque a mellor a universidade non é a máis adecuada, unha institución cultural, unha orquestra tampouco, non estou tirando para a miña casa, pero, bueno, temos como mellor que pensar onde poder reunir, agrupar eses materiais musicais, vale. Quero dicir unha cousinha, chamou a atención que mencionabas da melodía, de que pode ser contemporánea. Balboa tiña melodías, él era contemporáneo. Macías tiña outras. Miro agora para Maximino porque él dirixou música dos tres, trouxen tres exemplos. Él nos pode hablar musicalmente, estéticamente, como recursos instrumentais, verdade? Macías era outra estética totalmente distinta. A Viaño eu teño un pouco menos situado, ignorancia miña, controlo máis a Balboa e a Macías, pero estos días no noso traballo, indico por ali que teño un compañero meu do traballo, falamos un poquinho tamén das estéticas musicais contemporáneas, verdade? Sí. Ser contemporáneo non significa que teñas que rechazar as melodías. Ser contemporáneo. Poño sempre o símil con coa arte, cos cuadros. Non todo ten que ser Jackson Pollock,
non todo ten que ser Kandinsky. Contemporaneidade ten moitas estéticas. E non me meto nas letras, perdón, no, porque sí, controlo menos. Sempre poño o símil dos cuadros porque é algo máis visual que todo o mundo pode ver. Pois temos aquí a Balboa cosas melodías, que aínda hoxe me facía unha entrevista na radio para publicitar esta xornada. Eu dicía que hai que ter cuestións técnicas. Claro que Balboa e que Viaño tiñan esas, non é por meterme como hacías, pero bueno, ese coñecemento orquestal de tesituras de instrumentos, técnicas instrumentais, isto se pode facer, que eso para un músico de orquesta cando te chega o material e non o podes tocar, quedaste con, bueno, o mínimo que sepa que notas ten o instrumento, non? Claro que o tiñan, por suposto, pero hai cousas que teñen que sair. Esas melodías de Balboa viñan de dentro, non poden ensinarte esas cousas. Ou o tes ou non o tes. Outro é oficio, non? E antes de pasar, con esos exemplos musicais, para que darle pé a Maximina que nos conte como tratou os tres e como vivo as estrelas desas músicas. Atopei, revolvendo, que me gusta moito revolver, aínda que non fose o meu, atopei unha entrevista de Balboa do 94 e menciona a vostede e a Lino Braxe. A través de xente como Miguel Anxo Fernán Bello e Lino Braxe, atopeime coa idea de Galicia, que ata entón rexeitaba. Aínda que cando ía a Muxía, aquela paisaxe, aquela furia do mar, os personaxes como saídos das páxinas de Valle Inclán ou Castelao tamén actuaban. Foi entón cando empecé a interesarme polos meus, cando descubrín que Eduardo Pondal era meu parente. Neses anos tiven unha enchenta de lecturas galegas e comecei a escribir unha ópera sobre Os vellos non deben enamorarse, de Castelao, que non seguín, pero é un tema que sempre me está rondando. Non está mal, non está mal. Toda súa, para vostede. Moitas gracias. E agora pasamos con Maximino, seguimos todos interactuando, e despois se queren coller a palabra, por suposto, xa que temos familiares e xente que o coñeceu directamente. Perdón, vou mover o ordenador para non pasarlle por encima, desculpe. Sí, sí. A ver se non alío. No. Vale, pois me cambio para aquí e para pasar as diapositivas. Perdón. Quizás o cambiaré, non? Gracias, desculpe. Nada, por favor. Perfecto, mellor pensado. Eu, cando non as penso, non as penso. Gracias. Ah, claro. Ás veces... Aí. Eu conto o que pensei. Teño unha imaxen de cada un dos tres compositores, xa que hemos falado da súa vida, hemos falado da obra, puxemos algún exempliño pequeno, vale? Despois temos os exemplos de piano. Está perfecto. As obras de piano, ahora, aproveitando que, gracias a Dios, temos a Maximino connosco, falar de algunhas obras orquestais, vale? O piano sí que podemos traer hasta aquí, a orquestra non a podemos traer. Eu elexín algunhas por razóns de cariño, polo menos para min. De Xan Viaño, antes escoitamos un trociño, a metade, o minuto 10, máis ou menos, que puxo Lucinio sobre meu francés tampouco, La nuit Freud et sombre, lo siento, non é meu, vale? Se nos queres contar algo, Maximino, preferís que ponga un segundiños, queres dicirnos algo? Sí, para non esquecer, recoller o guante de Miguel Anxo, decir que eu creo que teño algunhas desas partituras de Balboa, en concreto as de Uxío Novoneira. Fixeras en concerto con Antón de Santiago, creo que en Pontevedra, e ainda me lembro ahora daquel texto Pasan as néboas, eu sinto que me deixan e me levan. Efectivamente, ese é un dos temas. Non pensaba falar disto. Bueno, o primeiro, agradezco moito que me invitedes a estar con vos no Consello, unha casa moi querida por min, cos amigos Javier e Marieta, que organizades este acto, e con todos os que intervides, que demostrades o amor á música, aos nosos compositores, podemos decir que amigos que de outros xeitos siguen connosco. A min... Venme á cabeza que, por exemplo, antes de falar da de Xan Viaño, dicir os primeiros encontros con Balboa. Eu tiña noticias del, sei que era alumno de Mercedes Goicoa. Sí. Normalmente nos músicos e tamén especialmente nos compositores notas inmediatamente quen tivo un gran mestre ou quen foi máis autodidacta. A formación de a sensibilidade de Manolo Balboa, pois ven tamén desos mundos. Hai que pensar que, por exemplo, Mercedes Goicoa en París estivera con Bacarís, con Salvador Bacarís, que coñecía todos aqueles grandes profesores de Madrid que eran compañeros dela cando estaba estudiando en Madrid. A primeira obra que toquei de Manolo Balboa foi unha peza para piano que se chama Sabatiana.
É certo que Manolo é unha persona tremendamente culto, como xa se dixo aquí, estaba moi fascinado por Ernesto Sábato, en concreto por unha obra que se chama El túnel, que lle gustaba moito. Entón, tamén coincido con vos en que o piano, a pesar das disonancias, a pesar de notas engadidas a un acorde, é dicir, notábase un espírito romántico. Pero iso sí, un compositor tiña que aparentar que era moderno tamén. Entonces, lembro-me que preparando esa sabatiana para estrenar en Vigo, e aquí teño que dar as gracias a Manolo Álvarez, que me invitou a tocar ese concerto ali. Eu tocaba con Laura Quintillán, creo que tocábamos a sonata de Franck en ese concerto. Pero entonces, tamén coincido con vos. Manolo, que as Xuventudes Musicales de Vigo, insistiu en que había que facer música contemporánea. Aí estreamos unha obra para violín e piano de Ramón Barce, unha obra de Daniel Quintas, un director de orquesta de Vigo, que dirixía a Orquesta de Cámara Municipal de Vigo, e unha obra de Manolo Balboa. A mí me gusta moito falar cos compositores das obras que teño que facer. Lembro-me que había un momento da obra no que, despois desta música expresiva, que él intentaba non transparentar moito, é dicir, porque é un pouco como pudor a ser un post-romántico. Entón, había un momento onde escribía un clúster. Había que tocar a man izquierda, como un golpe forte no piano, e ao mesmo tempo dar golpes cos nudillos da outra man debaixo do piano. A violinista Laura Quintillán recordaba, cuidado que tenemos que tocar Franck despois, non te pases nos crescendi. Pero tamén é curioso que este elemento de contraste, que era o que me decía él, cando eu lle preguntaba, pero Manolo, en esta obra, para que este clúster? A que ven aquí súbitamente poñer isto? Non, é un elemento de contraste. Bueno, pois nada, non te preocupes, facemos o elemento de contraste, toco o clúster e toco o ritmo cos nudillos da man dereita. Por certo, uns meses máis tarde, aquí en Santiago, saúdame na calle, na rúa, un estudiante da universidade que estivera nese concerto, e o comentario espontáneo que me fixo é: cando empezaste a dar golpes debaixo del piano, pensé que se te había atascado alguna tecla ou algún macillo, alguna cousa. Tiven que aclararlle que era parte da estética. Bueno, despois, efectivamente, como xa comentou antes Javi Ares, para o primeiro concerto da Real Filarmonía era importante que houbera unha peza galega. O mestre Helmut Rilling preguntoume quen creía que podía facer esa obra. Eu decanteime por Manolo Balboa, así se fixe unha obra saturnal que se tocou despois bastantes veces. É unha obra non moi extensa, posiblemente tamén é unha consecuencia de que un compositor que fai música para o teatro e para o cine ten que ter os tempos moi medidos, e por iso sabes concentrarse moito, e non estas cousas de que cando tes prácticamente o remate da obra hai que engadirse algo porque te sale moi ben e non sei que cousa hai que engadir. Como decía o mestre Groba unha vez que estábamos xuntos un concerto, el cambiaba, tiña a perna esquerda sobre a dereita, despois a dereita sobre a esquerda, outra vez a esquerda sobre a dereita, e dime, baixinho, estes compositores que non saben rematar. As veces hai que tamén saber que non tens que poñer todo o que sabes, todo o que é posible expresar nunha sola obra. Entón, isto Manolo Balboa o sabía facer moi ben. E despois, hai unha cousa que na miña experiencia de moitos anos dirixindo, tamén aprendín que é moi importante o criterio que ten unha orquestra. É dicir, na primeira lectura que se fai dunha obra cunha orquestra, ainda que haxa os erros normales nunha primeira lectura, que non se entende un ritmo, que se cambiou unha nota, os profesores da orquesta teñen tal experiencia que decatanse inmediatamente se o que teñen diante é unha boa obra ou non é unha boa obra, ainda que despois se mellore e traballando. Entón, cando unha obra volve a tocarse, e todavía como recentemente cando se fixo Saturnal,
algunha xente da orquesta dime que obra está ben. E, ademais, eu creo que sí que está moi ben, ademais, é un continuo. Na música sinfónica hai unha idea moi importante que é a continuidade. Non son trozos xustapostos, non? É algo, unha línea que, digamos, a última nota é consecuencia da primeira. É un trazo. Un trazo moi, moi ben pensado e moi ben feito. Bueno, pois isto era o de Manolo Balboa, con que coincidín despois en varias veces no Festival de Granada ou en concertos en Madrid e por aí. E, bueno, podemos decir moitas cousas positivas del. Se vos parece, xa sei que vamos pasados de hora, vamos a acotar. Poñemos un truciño deses a turnal, venga, e despois falamos das outras dúas, ainda que señas en exemplo musical. Pero polo menos a turnal, con todo o cariño, collen unha grabación, a ver se te parece ben, a última nosa. Bueno, non escoitei a grabación. Pois vamos a escoitar. Para atrás, ano 95-96, composición, non? Sí, porque esta obra estreouse o 29 de febreiro do 96, concerto de presentación da orquestra. Non envellece nada mal. Contemporáneo, pero vamos para 30 anos, Vamos para 30 anos e non se, sigue sendo interesante. Mira, eu creo que hai que fomentar moito a estrea de obras, que a xente compoña, pero temos que ser conscientes que, ao mellor, de 20 obras que se estrean, quedan no repertorio dúas. Isto pasou sempre con grandes compositores da historia, que moitas veces nos acotamos a un número moi reducido de obras dos grandes, non? Pero iso convén facelo. Esta, si me lembro que Manolo Balboa decíame que é Saturnal, bueno, todas estas atmósferas, estas galaxias, este cosmos, non? Que tiña un carácter bastante triste. E o xerente da Baja Academia de Stuttgart, gran colaborador de Helmut Rilling, preguntaba por que escribe unha obra triste para un concerto de presentación dun proxecto orquestal, ¿no? Sí, pero unha orquestra. Non sei, tampouco sei se tiña tonos proféticos, pero bueno, en fin, era eso, hai temas que non coñezo. Algúnha cousa de Balboa podíamos falar moitísimo, pero xa os que falaxedes antes. Eu vouche pedir entón un pouquiño de Viaño, que de Macía xa falamos dous, o mellor que damos un pouco máis coaxo. Só dicir que Saturnal leva un subtítulo a obra, e o subtítulo é Meditación melancólica para música. Sí, sí. Meditación melancólica para música. A Orquestra Ralph Erroniana hace un pouquinho melancólica, sí, como mellor. De todos modos, sí que hai que falar de Xan, pero brevemente, unha alusión a Macías. Te he preparado por aquí duplo. Ano, sí, pero ano 1985, creo que era o centenario de Follas Novas, aquí do coro universitario encargaronse seis obras a seis compositores importantes de momento. 4 de fora de Galicia e 2 de Galicia. Aí estaba Carmelo Bernaola, Antón García Abril, Tomás Marco, quen era outro? Antón García Abril, Castillo, Cristóbal, non, Tomás Marco e Bernaola. Despois dos galegos estaban os dous eixos daquel momento, que era Rogelio Groba,
Enrique Macías. Enrique Macías escolleu o texto que se titula Sin Terra, ese é o poema. E aí xa vin un compositor que traballa moito na mesa, é dicir, para pensar moitísimo o que escribe. É casi máis unha composición, digamos, intelectual que de fácil escoita sonora. O mesmo pasou con Duplo. Isto era o ano 93, ca Sinfónica de Galicia fun ao Festival de Música Contemporánea de Alicante. Tamén, bueno, era un festival dunha altura moi grande, estaba toda xente verdadeiramente interesada en este tipo, nas vanguardias, e xente que viña de toda Europa, críticos, compositores e demais. No programa estaba outra vez unha obra de Groba, Ultrella, que fora a obra de encargo para a presentación da Sinfónica de Galicia. Houve os seus comentarios que en aquelas épocas de certas rivalidades entre cidades que se utilizara para Coruña a palabra Ultrella, que ten unhas connotacións típicamente compostelanas, pero vamos, isto é para a rexouba, decimos así, para reírnos un pouco, non? E despois había unha estrela de Mestre Escuadreñi e outra estrela de Antón García Abril. E a obra de Macías era unha obra das cousas verdadeiramente complicadas que tiven que intentar facer. Non sei hasta que punto puiden chegar na miña vida de músico, non? Era unha obra, titúlase Duplo, para dúas orquestas. Había como 30 partes reais de músicos, cada un diferente dos outros. Era unha simetría, no eixo estaba a tuba, e despois, se, por exemplo, aquí estaba o piano, ali estaba a arpa, aquí o vibráfono, ali o xilófono... Que no plano había directa, claro. A tuba partía en dous... E despois, para os ritmos complicadísimos e imposibles de percibir cando pos a indicación de veloce posible. É dicir, ritmos que ahora non vou a entrar así en detalles do que era aquilo, pero moi complicado. Por riba había electroacústica. Había 8 bafles, 8 altavoces en distintos puntos da sala. E iso sonaba ao mesmo tempo que eu dirixía a obra. En algún momento que había algún calderón e Macías seguía aí controlando aqueles mandos e a min despistábame moito que de repente escoitaba o bafle daqui, despois o bafle do fondo do lado dereito, tal. Era unha cousa verdadeiramente complicada bueno. E despois, encima, hasta con problemas logísticos, por unha partitura de 30 partes reais non chegaba un atril. É dicir, pero non un atril o ancho, sino o longo. Ali houve que poñer dous atriles. E outro problema, que eu sempre viaxei no avión cas partituras na man, porque algunhas veces se perde a equipaxe e todas estas cousas, e aquela vez a partitura era tan grande que non podía ir na equipaxe de man. Por suerte chegou a maleta pude facer a partitura, porque obviamente aquilo non era algo para memorizar, non? Bueno, pero si un compositor cunha personalidade grande, xente que traballou e xente que tamén tivo xente que a escoitou en Vigo e que a promocionou e que quería que a música se tocara. Cando isto se facía desde un mundo amateur, de xente que o facía porque demostraba o amor á música, como é o caso aquí de Manolo, son cousas moi de agradecer, pero son cousas que non sempre se atopa ese amor á música na xestión máis profesional, por decirlo de alguna maneira. Entón, xa de Xan Viaño, o que ti queres. Eu puxen de fondo, tiña preparada esta, tamén dirixida por ti. A única vez que se veu interpretarse, non me falla a memoria, 2004, non? Para onde non era? Desculpade. Ai. Nubes blancas, dis. Non, puxen a outra de La Nuit. La Nuit, Quad e Sombre. O que ti me digas, queres acabar ti falando? Poñamos uns segundos. Pon un segundo, se queres, sí. Imos cortar despois porque fomos arrastrando un retraso e temos aquí a Javier que ten que darlle as teclas. Acabamos cun segundiños. O principio, esta obra que xa dicía que puxo Lucinio antes, que puxemos ese corte da mitade, vale, onde se escoitaba o coro. A ver, é unha... Se me pode dicir algo, empeza moi suave, moi... vai aumentando como en capas, non? De estratos, acústicos, non sei como dicilo. Escoitamos un segundiño nada máis e damos paso a Javier. Thank you.
Bueno, antes contaban da colaboración con Xan desde a época do coro universitario. Eu efectivamente creía que Xan, polos seus intereses musicais, non necesitaba tocar moi forte, moi rápido os estudios de Cherny e de Clementi, sino que debía coñecer moita música. E, en concreto, deixaba algunhas das partituras que eu estaba estudiando. Este comenzo, lles pode lembrar moi ben La Vals de Ravel. Era a instrumentación dun gran compositor como era Maurice Ravel. Bueno, na formación de Xan, tamén para outra obra que puxechedes antes un exemplo das Nubes Blancas, a Xan interesaballe moito un gran compositor do século XX que era Alban Berg. É un pouco a transición do post-romanticismo á música do decafónica. Iso eran as cousas. Claro, poderíamos falar moitas cousas destas obras, pero sí das Nubes Blancas, decirles que é unha obra que xurdiu porque eu teño que facer un disco de música galega ca orquesta de Stuttgart. Entón, na música galega estaba o concerto para violín de Manuel Quiroga, estaba a impresión nocturna de Gaos, estaba a música de Groba, tanto os Entres Boleses como as Cantigas de Mar. Eu quería poñer unha obra tamén de Xan Viaño. Entón, el fixo esa obra, pero el xa estaba moi mal. De feito, el estaba de veraneo aquí cerca de Noia, en Ornanda, unha praia aí entre Noia por todo son, e os amigos, Luís e Enrique, dicían, oi, que máis ou menos está esperando a obra, ponte a trabajar, pero tiña moitas dificultades. Finalmente, traenme a obra, eu acopio a man as partichelas para poder facela ca orquestra. Tamén intentei facer as Nubes Grises, a segunda parte, pero había moitos problemas, alén ca orquestra, aquelo non estaba revisado, non se puido facer. Unha cousa que se lle quero decir é que unha obra na que se nota que unha obra dun final de vida, ainda que fora dun compositor de menos de 30 anos. Hai outros compositores, por exemplo, Carmelo Bernaola, que nas últimas obras amosan algo especial. Antes falaba de melodía. Xan tiña unhas melodías que en realidad volaba, perdona, Javier, pero ese tipo de temas, esa tipo de melodías... Unha amplitude tremenda das melodías. E despois, incluso, que nese extremo, os que escoitamos antes, no exemplo que pois echedes, claro, o trémolo é un efecto musical, pero tamén ten un significado de temblor, de medo, de tremar ante un suiz. É un final de vida. Entón, a mí sempre me chamou a atención que as Nubes Blancas, os motivos finales... que escribe como unha pregunta. O tonema ascendente como facemos nas frases que son interrogativas. E sigue un sol menor. Estremecedor de tocar. Bueno, facendo as mezclas para o disco, e con isto remato, o ingeniero de sonido alemán, Marcus, nun momento así falando relaxadamente con él, dime, mira, coñecemos a música post-romántica como a de Gauss, é dicir, eso en Europa non é desconhecido. Coñecemos a música virtuosa para violín de Sarasate ou de Kreisler. Dice, coñecemos o neoclasicismo e o neobarroco de Herr Grova, como decía él, do outro señor Grova, dice, pero a obra que de verdade ten unha personalidade distinta de todas é a de Viaño. Entón, que se sigan tocando estas obras, eu creo que é moi bonito, e outro día, se é con café mellor, contamos máis cousas de Xan Viaño. Creo que hai que rematar. Exacto. Moitísimas gracias.